O Plan de Santiago de Compostela xa está en marcha. Agrupa 11 concellos: Santiago, Ames, Boqueixón, Brión, Oroso, O Pino, Teo, Touro, Trazo, Val do Dubra, Vedra. Un plan que beneficia máis de 178.000 persoas e co que se prevé un incremento do 52% no uso do transporte público. Que significa iso? Que deixarán de circular pola área metropolitana 2.000 vehículos ao día, o que se traduce de diminuir as emisións de CO2 á atmósfera en 2,1 millóns de toneladas ao día. Abrimos 16 novas rutas e implantarase a tarxeta TMG, coa que poderán desplazarse polas diversas zonas a prezo bonificado e con transbordos gratuitos. Co que, por exemplo, un veciño de Bertamiráns que vai ata o polígono do Tambre pasará de gastar 2,30 euros a 0,72 euros. Máis dun euro e medio de aforro. E unha moza de Cacheiras que vai ao hospital clínico reducirá o seu gasto de 2,30 euros por viaxe a 0,72. Unha diminución media de máis do 60% nos distintos desplazamentos. Un aforro que roldará máis de 600 euros anuais por persoa. Para elo, investiránse máis de 12 millóns de euros entre as diversas administracións, dos que máis dun 70% corresponde á achega da Xunta de Galicia. Para o ano 2015, queremos chegar a 14,4 millóns de desplazamentos no transporte público da área de Santiago de Compostela. Iso é un país en movimento. O Plan de Transporte Público Metropolitano de Santiago de Compostela xa está en marcha. Súbete a él.